último episodio, o profe Diego estaba en verdadeiros problemas. Un coronavirus invadira a súa cociña. Imos ver se se dá zafado de tal lía hortada. Oi, hola. Estou aquí no pasillo justamente esperando que chegarades. Perfecto, xa teño elaborada a arma para acabar con ese coronavirus. Todas estas estreliñas son de poder, de todas as actividades que me mandáchedes. Falo baixiño porque está aí o becho. Imos a por él, teño un pouco de medo, pero ímolo machacar, porque ten que sair da miña casa. Estamos? Bota lle valor, investigador, e a por él. E a de tres, imos aló. Fora daqui, home! Fora daqui, home! Parece que o mestre Diego está escoitando algo. Que son Atención, esos a ver o que... Claro, son os aplausos dos balcóns, claro. Eureka! Peza do profe Diego está a regañar. Imos saber o que nos ten que contar. Claro, son os aplausos que lle están dando a todo o mundo ás 8 da tarde, aos médicos, aos transportistas, aos policías, a todos os que están traballando nestes momentos e que tanto nos axudan a acabar con este virus tan malo. Xa sei, é que é unha boísima idea. Aproveitaremos todos eses aplausos para convertilos en enerxía e coronapuntos para acabar con ese virus. ¡Qué boa idea! Ahora a darlle os miolos a ver como construo esa máquina. Imos para o meu laboratorio, A imos! fume de carozo foi cara ao seu laboratorio. E xa estamos por aquí, preparados para continuar con esa idea que se me ocurriu tan boa na cociña. Convertiremos eses aplausos en coronapuntos e enerxía. E para iso temos que crear unha máquina. Ui, pero eu entendo moi pouquiño de música. O meu é o laboratorio, as investigacións. Pero recordo que teño unha amiga. Creo que lle vamos a escribir un correo electrónico a unha amiga, que seguro que nos dá unha idea, porque é unha grande música, ademais de investigador. Vamos a escribir entón. Veña, vamos ao meu ordenador para escribir un correo chulo mandarulo para que nos faga un favorciño. O lindo foi cara ao seu ordenador. Bueno, ben, pois o primeiro é encender o ordenador. Ping! Encéndete. Error. Esperad un momento, nenos, que ahora se encenderá. Error. Pois parece que non quere encenderse. Xa sei, vamos a poñer un contrasinal. Veña, axúdame a facer este contrasinal. Empezamos facendo un círculo no aire. Ahora vos. Ben, imos cun cadrado. Así, así e así. Veña, agora vos. Perfecto, un triángulo. Vale, outro círculo. E un aplauso. Perfecto. Agora sí que xa funciona, home, xa dicía eu que este ordenador ás veces vai un pouco tararé, está como dono. Cinco, digas dúas Bueno, veces. pois vamos a escribirlle o correo electrónico, entón. Querida amiga, a ver se nos botas unha man mandándonos unha máquina para poder capturar todos eses aplausos dos balcóns e convertilos en coronapuntos e enerxía. A ver se nos axudas, estimado investigador Diego, e todos os seus nenos e nenas do mundo que o axudan. Enviado. Agora só temos que esperar. Todo o mundo sabe que as cousas de internet van con calma, así que o mestre Diego estuvo agardando un bo rato. E como sempre, quedou dormido. Vaya novidade. Agora parece que acaba de entrar un correo electrónico. Vamos a ver a resposta. Aí está. Abrimos entón o correo electrónico a de unha, a de dúas e a de tres. Do correo electrónico.
Ola, Diego, que tal? Canto tempo sen saber de ti. Sorprendeume un montón o teu correo. Non o esperaba, pero o certo é que tamén me alegrou moitísimo. Sabes por qué? Porque penso que podo ser de axuda nesta ocasión. Contoche. Levo aquí, no meu obradoiro de música, xa uns días investigando sobre cales serían os efectos tanto da música como do son en xeral na loita contra ese vechiño que xa sabemos todos que anda por aí solto. E sabes que descubrín? Que os aplausos das 8, como ti dis, son fundamentais para loitar contra el e para combatilo. Así que estiven eu pensando, se non só aplaudimos as 8, senón que tamén creamos diferentes instrumentos e recollemos todos eses sons para convertilos en coronapuntos, non sería unha boa forma de acabar con el e poder sair pronto á rúa? E dirás, sí, claro, e como imos crear agora instrumentos así da nada, se non podemos sair a mercar? Pois moi fácil, amigo, co que temos na casa. Fala cos teus axudantes, que teño uns retos para eles. Imos adiante coa primeira misión. Primeira misión, os vacilófonos. Para esta primeira misión imos precisar auga, vasos, papel, lápis e tesoiras. Primeiro enchemos os vasos mellor con auga da billa, con distintas cantidades que ordenaremos de maior a menor. Se temos colorante, xenial. Un pouco de vermello, amarelo, azul e creámolo verde. Joes, pois vaya idea máis boa. Listo. Imos ver como soa. Ben, que tal se o facemos máis interesante, creamos uns círculos de distintas cores e formamos series que reproduciremos. Miña nai, que tarefa máis chula, solo apto para profesionais. Tamén podemos engadir números e tocar diferentes veces a mesma cor, por exemplo. Que boa idea, María. Isto sí que me vou a poñer a practicalo xa mesmo. Que nos propós ti? Envía o teu vídeo para conseguir coronapuntos. Número 2, creamos os nosos cazaplausos. Para facer o noso cazaplausos empregaremos calquera envase como este. Comezamos por decoralo. Eu, por exemplo, fixen un arco da Pois vella. sí que eres creativa, María. Pegamos a decoración e listo. Preparamos unha tapa e pasamos a enchelo con calquera material que teñamos pola casa. Por exemplo, con estas fabas podemos practicar o conteo ou empregar senón unha culler. Tapámolo, pegámolo e xa temos o noso cazaplauso. Que marchoso che quedou. Se empregamos un envase máis estreito, aínda poderemos practicar máis a psicomotricidade fina e a coordinación óculo-manual. Tamén podemos facer diferentes series e empregar tapóns grandes para representar sons fortes e os pequenos para outros máis suaves. Por exemplo, Xa me tarda poñerme a elo. Moi ben, pequenos e pequenas, chegados a este punto, xa é momento da despedida, pero antes, deixádeme recordarvos un par de cousiñas. Que temos que facer ás 8? Aplaudir moito e ben forte. E onde o imos guardar? No noso cazaplausos, non o esquezades. Se nel guardamos todos eses fermosos sons que imos atopando no día a día, gañaremos máis coronapuntos. Preparados para a última misión? Un pouco de maxia musical e agora esa canción de coreografía que nos ten preparada o investigador ou profe Diego. E voltamos para o laboratorio a ver que anda argallando Diego. Justamente estades aí, perfecto. Bueno, que actividades máis chulas musicais acabades de facer coa compañeira investigadora María. Bueno, agora é o momento. Mentre estabas traballando, eu fixen unha canción para precisamente que me dedes máis enerxía bailando e cantando con eses instrumentos super chulos que elaborachedes. Así que xa sabedes, imos a darlle un pouco o esqueleto para conseguir moitos coronapuntos. Vémonos na seguinte entrega e todo o mundo a cantar e a bailar. Parece que o investigador Diego pegou o ritmo de María e fixo esta canción chula. Atentos e lume. Imos mover o esqueleto.
xogar e mentres pasa iso que chaman cuarentena. Todas las tardes cando tengas 8 forte aplaudirei, resistirei, lavando ben as mans e colgarei un lardeiro na porta ou na ventá. Conseguirei corona puntos cos meus retos, resistirei, ao profe axudarei. Veña meneando eses cazaplausos. E recordade, nenos e nenas, estamos en casa, pero non estamos de vacacións. Lume con esas misións e veña, imos acumular moitos coroapuntos para poder axudar o investigador Diego con ese problemón que ten. Mansa obra e ánimo, lume a ese virus do demo. Veña, biquiños, ata o próximo vídeo. Deixo vos próximamente a canción nun vídeo aparte por se queredes disfrutala máis. Agradecementos a María por compoñer a letra e inspirar este episodio e a Fátima por axudar en todo.